7 minutos da tarde. Esta é a primeira imaxe de nosa vila oculta de hoxe, porque a de onte, Emilio, a de onte... A de onte, Lalín. Acouguen todos nas casas, porque están compatibilizadas, non, computadas todas esas respostas, os que dixeron Lalín, confirmamos que era esa vila oculta, Lalín, e todos pasan iso para participar en... no sorteo que comeza mañá, o concurso en concreto. Muy bien. Seren candidatos. En Lalín, pero sí. ¿Onde estará hoxe Duarte? Ah, primeiras pistas, Duarte. Compañeiros, a vila oculta de onte era Lalín, pero atención, a vila oculta de hoxe, esta é a primeira imaxe, aínda non di moito para que a tarde de hoxe promete moito. Para empezar, Saúl, compañeiro, contanos cal é esa canción que vamos poñer hoxe de primeira, por decir algo, na vila oculta. A ver como soa. A ver, a ver. Me gustas mucho tú. Me gustas mucho tú. Este é a gran Rocío Dúrcal, por favor. Sí, señor. Este é un clásico. Que exacto, pois. Hai que explicar, compañeros, explica. Que a vila oculta de hoxe non é moi grande. A vila oculta non é moi grande, de feito, mira, concretamente, ten 12 parroquias, pero ten 3.800 habitantes, pero nesta vila oculta tuveron lugar uns concertos, unhas actuacións nunca vistas. Esta gustou vos, pois coitade esta outra. Por favor, Saúl, pon esa outra canción que temos aí preparada. O grandísimo Albano, por favor, Isto é unha celebridade internacional. O grandísimo Albano, claro, pois imagínate. Claro, claro. Imagínate a Albano ou a Rocío Dúrcal paseando todos panchos pola vila oculta. Pois esta xente actuou na vila oculta de hoxe, compañeiros. En Bos Aires, para a xente que nos veden da Argentina, hai un centro cultural que ten o nome da vila oculta na que estamos hoxe. É outra pista moi doada para a xente que coñece de igrexas. A máis importante da vila oculta de hoxe é do século XIII, así que máis ou menos xa sabedes en que vila estamos. Compañeiros, creo que hai un escudo. Creo que hai un escudo moi importante para ver tamén. Aquí o temos. Importante sí que é, como todos os escudos, que ten aí un cofre, que ten como moita pinta de ser importante. Exacto, a esa estrela, e no medio debe ser como unha especie de lóstrego, un halo de luz, non? Sobre o fondo azul. Bueno, despois volveremos con Duarte con máis pistas, non? E imos seguir, e imos ir agora, fixadevos, ata un lugar pouco. Necesitamos máis pistas, Duarte, volvemos contigo e a ver que nos contas agora, a ver. Anda, pois mira. Que tal, compañeros? Pilladesme coas más na masa. Estamos na panadería Sarote da Vila Oculta. Estou con Carlos e con Sara. Moi boa tarde, compañeros. Boas tardes. Mirade para aquí, porque mirade que barbaridade nos están facendo aquí en riguroso directo. Temos unha feita, que ese cachiño que hai aquí arriba é para o noso compañero Alejandro, pero isto que temos aquí estamos la facendo en directo. Prestad atención, porque aquí hai todo tipo de produtos e ahora ides a saber o porqué. O pan desta vila, Sara, diz que ten moita sona. Sí, señora. Ah. Por qué? Porque está feita con masa madre, con fariña de país, Por que facer esas cousas como hai que facelas? Como se facían antes, non? Porque se fai como se facía, fai moito. Pan de calidade, efectivamente. Con moita fariña do país, non sei. Con moita fariña do país. En abril celebrades a festa da exaltación da empanada, desta empanada. Sí, todos os panadeiros participamos. Esa é a seguinte pista. As 4 panaderías desta vila participan e colaboran nesta maravillosa festa que vos recomendo que veñades, vamos. Esta panadería na que nos atopamos, na Sarote, abriu no 1972, Sara. Sí, no 1972 abriu no meu pai e mas miña nai. Miña nai todavía está viva, meu pai non xa morriu. Bueno. Pero miña nai todavía está viva. Pregúntanme por aquí polo pinganillo, un señor que é ali dentro, que é moi lambón, de que é esta empanada que estamos facendo? De zamburiñas. De zamburiñas, Ricardo, de zamburiñas. Por favor. Que está moi rica. Que leva? Que leva por aí? Leva un pouquinho de... Moita zamburiña. Bola, aceite de oliva, pimiento e zamburiñas. Moitas zamburiñas. Moitas zamburiñas. Imos ver esas imaxes do pasado, compañeros, a ver como é. Eu quedo aquí, papando na empanada, que se cacho para Alejandro, pero... A ver, aí temos procesión, a xente de festa na Vila Oculta, así con un gran sorriso, imaxes que nos gustan moito, e tamén aquí un grupo de amigos, bueno, xente moi festeira, imaxes que nos cedeu Xesé, así que moitísimas grazas.
e dúas cativiñas maravillosas. Bueno, logo volveremos con Duarte con máis pistas, pero imos agora cunha historia que nos ten conmocionados dende que... Sete e 36 minutos, seguimos en directo no Fun Polaire, temos tamén festa, non só en Melide, onde logo volveremos, senón na Vila Oculta de hoxe. Xa ven a que nos ten montada Duarte por ali con estas veciñas, Duarte, que gusto. Susana, que troula ten a Vila Oculta de hoxe, que estou coa Asociación de Mulleres Rurais. Vai, elas dicen, eu vou vos contar. Estou coa Asociación de Mulleres Rurais. Concretamente, vou intentar falar con Fina, a ver se me deixan. Coitad, eh? Fina está entrevida, claro. Vou vos interrumpir, perdón, perdón. Mima, que festa ten esta xente no corpo. Gracias, chicas, gracias, gracias, gracias. Gracias. Fina, venme para aquí, porque era imposible pararse antes, era imposible. Nótase, ahora hai de saber por que teñen o ritmo nas venas estas mulleres daqui da Vila Oculta de hoxe. Conto ahora, Fina, escoita ti, mira. Esta vila ten unha área recreativa detrás do concello, que é na que estamos. O concello está aí e nós estamos aquí. A mellor de Galicia, é unha delas. A Asociación de Mulleres Rurais desta vila xa cumpriu os 25 anos. Contame, que actividades facedes e que lle pasa aos homes nesta asociación, Fina? Ai, mi madre, mira, ten 26 anos, cumprimos 25 o ano pasado. Hasta que cumpriu os 25, os homens non viaxaban nin que as mulleres, nin iban ás festas. Que horror! Só iban bailar de vez en cando por aí ás festas, claro. Con catro chiquitas. Con catro chiquitas baila calquera. Que dicen que é tal, as mulleres tamén, ás veces tamén sabemos... Poñelo noso. Ah, vale. Tamén sabemos poñelo noso. Claro, é tanto que sabemos. Pero, bueno, agora con isto que somos máis diables, porque tamén vosotros máis sensibles para nós, dixemos, os homens con nosa festa... É o só a miños. A bailar zumba. A bailar zumba. Puxáronos a bailar zumba. Pareceme ben. Xa nos imagino aí todos apretados aí, que xeito lle dan. De momento non máis. De momento. Se se portan ben, vamos lle dar máis aperto. Fina, escóitame, porque esta é a mellor pista da Vila Oculta de hoxe, para min é esta. Nesta vila hubo unha sala de festas moi famosa. Chamábase como? Ai, mi madriña, Alegría. Alegría. E agora eu quero que me contedes. Que vivíchedes vos ali? Como se ligaba antes? Porque eu creo que si esa sala de festas falara... Ui, bota fuma hasta polas tellas, meu... Caso, si, eu tamén, oh! Mira que cara de pillas teñen aquí. Mira, payasos. Ai, Dios mío, díxeme aquí unha. Vome colar por aquí polo medio. A ver, contame mínimamente, si esa sala de festas falara... Sus sofás falaran... Ai, Dios mío, non me digas eso, que estamos na televisión. Ai, Dios mío, ai, Dios mío. Bueno, últimas pistas, compañeros. Como ben dicía Susana, esa sala de festas contrataba artistas moi famosos, como, por exemplo, poñenme aquí, Rocío Dúrcal, Paloma San Basilio, Bertín Osborne, que eu son moi fan, eh? Eu tamén. É guapísimo ese home, eh? Hombre, e ten uns fans aquí en Val do Dubra. Verdad. Si non me dixeras o nome da Vila Oculta, estaría mellor. Agora esa sala de festas, compañeiro, esa sala de festas a día de hoxe é un supermercado e o bar dun hotel, que está xusto en frente ao concello. Fina, vámonos daqui xa antes de nada, porque nos me van matar. Compañeiros, quedo na Vila Oculta con esta xente, xa vedes. Aquí quedamos. Bueno. Nada, gracias. Aí que Duarte, as súas amigas da nosa Vila Oculta, eh? Guarda. A verá xente que non escoitara nada. Nada. Por iso, felicitá. Solo escoitou felicitá. Antes de seguir, parabéns, Diego, fai hoxe 36 anos, sempre ve a Vila Oculta. Pediu as prácticas. Hai que poñelo no rejo de vez en cando, pero bueno. O noso Duarte, que está na Vila Oculta, cas últimas pistas, mira, a cousa vai de fútbol ou que? Hai afección, entón. Dios, a Vila Oculta de hoxe, compañeros, que barbaridade. Mira como toca o fútbol a Vila Oculta. O sea, ele non é a Vila Oculta, pero podería serlo. Hoxe estamos nunha Vila Oculta moi famosa que ten unha asociación deportiva fundada no 1970, Fabián. Así mismo, aquí forman a rapaces cativos dende os 6 anos a todos maiores de todo, que, se non me equivoco, o equipo senior está en preferente, o sea que xa xogamos nun nivel bonito, non? Un nivel aceptable, nun estadio moi importante para a vila daqui, que é o Juan Baleato, mandámoslle un bico grande aos Baleatos, que son grandes amigos. Nunha parroquia desta vila están as tumbas Pedra do Home. Sí, algo así. Vas moito por ali. Algo indeimos. Espera, que sabéis onde podes ir na Vila Oculta, sin salir dela, eh? Atención, podedes ir a un lugar chamado
Coruña e outro chamado Padrón, pero sin salir da Vila Oculta. Efectivamente. Efectivamente. Pero certo. Pero certo, vas moito por Coruña. Ah, aprendimos, hombre. E a Padrón? Menos. Vas menos, a mí pasa o mismo. Aquí rodouse unha película sobre lobisomes. Mira, xa está sonando o teléfono, porque xa está na tele, entón está aí sonando o teléfono. Rodouse unha película moi bonita aquí, verdad? Sí, moi bonita. Víchela. Vina. Sí? Vina. En Padrón? No. Na Coruña. Na Coruña. Esta vila, compañeros, está na comarca de Santiago de Compostela. Eu creo que xa temos todo, non? Para saber onde estamos. Sí, eu penso que deberíamos saber perfectamente. Sí, Duarte. Non? Saberíalo, se estuveras na casa. Escoita, compañeiro. Sí. Dime, tens que compañera. Resolver o misterio, pero dando toques co balón, dando toques, como facía o teu amigo. Dando ahí, vale. Bueno, que ti sabes. Entre o Fabián somos uns fenómenos. Aí vai. Eu son o Messi da Carballeira. De acordo. Aí vai. Mira, vamos. Ei, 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 ei. Pero bueno. Recupera, toma. A ver, Fabián. Un mes. Toma. Hay que poner los retos, pero... ¿En qué vida estamos, Duarte? ¡Va, toma! ¡Toma, Messi! Vamos a ayudar a mi amigo Fabián. A Vila Oculta de hoy, Fabián, ¡Baldo Dubra! ¡Baldo Dubra! Que no lo quería decir, Fabián. Bueno, pues ahí queda Messi y Cristiano Ronaldo. Baldo Dubra, pues no. Entonces es Baldo Dubra. Bueno, marchamos, Emilio. Ata mañá. Ata mañá. Alberto, quedan que ese máis do pasado da Vila Oculta, nos volvemos mañá. Xa son felices. Verán que bo día. Adiós. Cuídense moito.